Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información un día máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, venres, día 13 do mes de xuño, falaremosles de festas, porque hoxe comenzan as festas en Cerceda, na parroquia de Cerceda, as festas do San Antonio. Falaremos tamén de as cachelas do San Xoán, que poden aínda, ata o día 20, comunicalas. Falaremos dos campamentos de verán, do verán saudable que xa comenzou, así como algunhas ofertas de emprego. Falaremos da apertura do parque acuático xa despois de 4 días, falaremos do campamento digital e de unha exposición sobre os legos. Lembramos que tamén xa está publicada a listaxe definitiva da guardería, da ITV de maquinaria agrícola que vai a estar en a Silva ao próximo mes de xullo, das axudas á natalidade e tamén da presentación do libro A Ruta de Eulogio que terá lugar hoxe en a Silva. Por último, falaremos do tempo, donde iremos xa de cara a fin de semana entrando en tempo anticiclónico. Como decíamos ao principio, fin de semana xa de festas. Comenzan hoxe as festas do San Antonio de Cerceda e mañán tamén haberá un festival musical. En canto ás festas do San Antón en Cerceda, serán hoxe, mañán sábado e pasado mañán domingo. Hoxe venres, día 13, hai dianas, houbo xa dianas e alboradas. Está tendo lugar, os que nos sigan no informativo do mediodía, a misa solene na honra a San Antonio e despois, na sesión vermú, estará un disco móvil. Xa pola noite de hoxe haberá verbena co grupo Tania Beiras e o disco móvil Chocolate co DJ Ferre. Mañán sábado haberá sesión vermú e pola noite o grupo Bomba e disco móvil Impacto co DJ Sonic. E pasado mañán domingo haberá sesión vermú co dúo Dilema. Todo elo, festas do San Antonio, preparado pola Comisión de Festas de Cerceda para hoxe, mañán e pasado mañán. E tamén mañán terá lugar o Festival de Música Local e Comarcal O Son do Campiño. Será na Avenida do Mesón, mañán sábado durante toda a tarde ata ben entrada á noite. Estarán os grupos Peter Selec, Gen de Beat, o Reverendo Can, Dr. Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, Broa Ruxe Ruxe e Cénzar. Nos falábamos a pasada semana cun dos componentes de Cénzar, con Mario Grela, que ademais se encarga xunto cos seus compañeiros da organización deste evento, e isto é o que nos decía do concerto de mañá. Acordamos así o grupo facer unha festa así entre uns grupos, en principio era para facer unha churrascada e tal, pero vas apuntando grupos, amigos e tal, porque como hai poucos festivales onde tocar este ano, pois vais apuntando, é así, a ver o que sale. Son do Campiño, pois que chamades Campiño. Claro, é o Campiño, bueno, é un pouco comparado co de... Ademais creo que coincide no día, non? Creo que é o mesmo día. Ademais nos coincide aquí co San Antonio en Cerceda, pero bueno, non nos pisamos porque isto vai ser pola tarde, mediodía a tarde, e o San Antonio despois o que queira ir de baile, pois ten tempo. En principio era para facer Cénzar con algúns amigos e tal, un churrasco e tal, pero claro, empezas a chamar, nós tamén queremos ir e tal, ao final, claro, se faz caso, estamos aquí, temos que facer 3 días. Entonces agora, bueno, vamos a facer así, intentamos limitar... Dices unha selección? No, fomos metendo grupos así máis cercanos a nós, de por aquí, sobre todo de Cerceda, es cos que temos máis cercanía e tal, entonces vamos a limitarlo a sobre 30-40 minutos cada grupo, para non aburrir a xente, e así podemos tocar algo todos e, bueno, facer unha boa festa. E a idea é facer como unha sesión vermú, sería un xantar popular ou ben podes ter comida da casa. Aquí vamos a ter unha food truck destas, unha camioneta, por se alguén quere e tal, aparte vamos a ternos unha barra... Furgoneta toda a vida, non hai que chamarlle food truck. Bueno, sí, o furgón das patacas. Pois vai haber un aí, vamos ternos unha barra con cervezas e agua e licor café, despois está a food truck e despois o que están os bares por aí, está o povo todo para andar por aí. O público que nós movemos creo que vai andar por aquí, por esta zona. Non hai previsión, todo depende de como veña o día tamén, esperemos que nos veña un bo día, porque tampouco non estamos moi preparados con carpas nin nada deso. Ben, calquera pode vir e disfrutar do concerto, non é? Calquera, é aberto, xa che digo, podes, o que queira traer comida para comer aquí, pode, o que queira, se non comer aquí, pode, aquí hai barra, se alguén quer traer bebida, pois que traia. Eso sí, vamos a intentar manter a leira un pouco limpa, vamos a intentar ter un par de contenedores aquí, a ver se pode manter a leira un pouco limpa e nada máis. O sea, que veña quen queira e como queira.
como están agora a música en directo, este tipo de concertos? Eu penso que, claro, para grupos como nós, estes grandes festivales, estas grandes produtoras e tal, xa non van contar con nós, non? Festivales máis pequenos xa empezan a contar con outras alternativas e tal, non? Vamos quedando un pouco atrás, non nos adaptamos ao tempo. E, bueno, entón, cada vez grupos como nós vamos ter menos concertos e hai xente nova, pero, bueno, hai que resistir, entón, temos que resistir no noso ambiente, co noso público e... Ti falas do vosso público, pero eu creo que ao final tedes que invitar que veña xente todo o que queira vir, de todo o tipo de gustos, porque seguramente van a pasalo ben. Sí, claro, pode vir, isto está aberto a todos, isto é un campiño, como di no cartel, aquí pode entrar todo o mundo a visitar o que queira, o que te aí, se lle guste ben, o que non... Claro, isto está aberto a todo o mundo, aquí non vamos cobrar entrada ni nada, pode entrar a calquera libremente, está todo o mundo invitado, además como é o San Antonio, seguro que habrá moita chavala nova que anda por aí, que podes acercar aquí un momento. Pois continuamos co informativo para falarlles agora tamén de que en Queixas hai festas a semana que ven. Son as festas na honra a Virxen do Carmen. Será o sábado día 21 de xuño, donde terán misa solene a 1, sesión vermú co Grupo H pola noite, o Grupo H e o dúo Dilema. Pero, precisamente, a Comisión de Festas de Queixas este próximo domingo estarán no Bochinche, que abrirán ás 11 da mañán ata 1 para tomar algo domingo pola mañán e tamén aqueles que queiran entregar xa o seu donativo. E outra das festas por excelencia na zona é o San Xoán, que ademais é festivo local, martes día 24, e todos aqueles que vayan a facer nesa noite as cachelas do San Xoán teñen que comunicalo previamente, teñen que facer unha comunicación. En concreto, podese facer esas comunicacións ata o próximo día 20, ata o mediodía do próximo día 20. Deben indicar nesa comunicación no Concello de Cerceda, deben de indicar pois a persoa responsable e o lugar onde se vai a facer. Poden facelo por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono, o teléfono do Concello de Medio Ambiente 881 04 67 76 pola mañán. Lembren que o prazo remata o día 20 de xuño ás 12 do mediodía. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán do 23 ao 24. E tamén sigue a bo ritmo anotándose os nenos e nenas os campamentos de verán que o Concello de Cerceda volven a organizar tanto en Cerceda como na Silva para a conciliación da vida familiar e laboral. Dirixido a nenos e nenas escolarizados ata os 14 anos, se ofertan varias quendas que irían dende o 23 de xuño, a primeira ata a última que remataría o 19 de agosto. O horario é de mañán de 9 a 2, de luns a venres coa posibilidade de un horario ampliado de 8 a 3 da tarde. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros, mentras que sería o precio de 50 euros o normal e 70 en horario ampliado. Realizarán actividades de todo tipo, terán merenda a media mañán e se celebra en Cerceda no Centro Cívico e na Polideportiva, mentras que na Silva é no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. O próximo luns é o último día para poder anotarse no rexistro do Concello. E tamén esta semana comenzaba a actividade de verán saudable, unha actividade que comenzaba xa este pasado martes de 8 da tarde a 9 da noite e vai a ser martes e xoves ata o 4 de setembro, dirixido a adultos a partir de 18 anos farán actividades de todo tipo, zumba, aquagym, mantenimento, andainas ou xogos tradicionais no recinto verde do Acevedo entre Xardín Botánico, Parque Acuático e Paseo Fluvial. Decir que se alguén quere sumarse aínda pode facelo a través do Concello na sede electrónica ou na planta baixa. O precio de 13 euros o mes para os adultos de 18 a 65 anos e a partir de 65 anos é de 9 euros o mes. Recordamosles tamén que o Concello de Cerceda, a través do Departamento de Emprego, publicou
ofertas de emprego, en este caso para camareiro, camareira, para cafetería en Cerceda e servicio de comidas, a xornada completo con salario según convenio, sin experiencia, non se precisa experiencia, e incorporación inmediata, mentres que para cociñeiro, para elaboración de menús, tamén é xornada completa con salario según convenio, pero xa con experiencia e incorporación tamén inmediata. Os interesados poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01 ou por correo electrónico a oficina promocioneconómica@cerceda.es. En canto a apertura do Parque Acuático, este pasado luns comenzou unha nova temporada no Parque Acuático, unha das grandes atraccións de ocio de Galicia, que vai a estar aberto ata o 7 de setembro. O decirlles que as entradas poden adquirirse na propia taquilla da instalación, como poden adquirilas a través da páxina web do Aquapark. Hai entradas de todo tipo, dependendo se se queren bonos, hai descontos por familias numerosas, entradas individuales, dependendo das edades e tamén dos días. Esta instalación, durante todo este mes de xuño, ten moitas, en este caso, excursións e visitas programadas con anticipación. Tamén lle recordamos que o Aula CEMIT, o Aula de Informática de Cerceda, organiza unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Este ano, ademais, contarán con dúas sesións, dúas edicións, unha para nenos de 9 a 11 anos e outra para nenos de 12 a 13 anos. É gratuita e as plazas son limitadas. Se trata dunha actividade de balde para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscripcións poden facela por teléfono no 881 02 51 31 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. En canto á exposición de Legos, que xa está na sala de exposición Xosé Neira Vilas, pode verse polas tardes de luns a venres. Expo Lego, xogar, xogar e voltar a xogar, pode verse ata o próximo 20 de xuño, ata a próxima semana, de luns a venres polas tardes, de 3 da tarde a 8 da tarde, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, ao lado da Biblioteca Municipal, con entrada gratuita. Tamén lle recordamos a todos aqueles que obtiveran praza na guardería de Cerceda, na Escola Infantil Os Pillavans, para o vindeiro curso escolar 2025-2026, que teñen a partir do 15, é dicir, a segunda quincena deste mes de xuño, dende o 15, é dicir, dende este domingo ata o día 30 de xuño, teñen de plazo para presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello e formalizar a matrícula. Presencialmente polas mañáns de 9 a 2. Teñen que estar provistos de confirmación da matrícula, do contrato asinado que deberán recoller e asinar previamente no Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta do Concello, e un certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas, pero tamén un DNI de aquelas persoas que queiran autorizar para que podan recoller os menores na escola. Decir que teñen de prazo eses 15 días. No caso de que non o fagan eses 15 días, perderían o dereito á praza concedida. A finais do vindeiro mes de xullo se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola en Cerceda. Do 24 ao 31 de xullo, no campo da feira da Silva, se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola. Estarán pola mañán e pola tarde, agás os días 24 e 31, que só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. E recordamosles tamén que están convocadas as axudas á natalidade. Se alguén quere, pode solicitar esta axuda sempre cando tivera un fillo ao longo deste ano, ou por acollemento ou por adopción tamén. En este caso, teñen de prazo para poder solicitala ata o 30 de novembro. Todos aqueles que tiveran un fillo dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano, poden solicitar esta axuda, un pago único de 300 euros que é compatible con calquera outra axuda que podan acadar de calquera outra administración.
Falámosles agora da presentación do libro La Ruta de Eulogio, que terá lugar hoxe a partir das 8 da tarde no local social da Silva, a cargo da autora Sandra Aldao, que evidentemente tamén venderá exemplares. O libro La Ruta de Eulogio, baseado no crimen de Eulogio Suárez, que ademais tamén ten relación con Cerceda, e especialmente tamén na Silva, onde ten, xa podrán comprobar que aqueles que vayan hasta ali, a relación que ten coa farmacia da Silva. Eso hoxe ás 8. E recordamos tamén que o cercedense Ramón Vilar Landeira está a piques de publicar un novo libro. Xa sabemos o seu título, chámase Nos estamos ben, non? Ese libro sabremos máis del en breve. Para mañán sábado e para fin de semana, o paso desa fronte que tivemos na xornada de hoxe idase xa disipando de medida a medida que un transcurra a fin de semana, tanto sábado como domingo, irán remitindo as precipitacións, tamén as nubes, que serán cada vez menos, as temperaturas volverán a subir xa para chegar a próxima semana a tempo anticiclónico. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.